Miñas donas, meus señores, benvidos e benvidas ao primer congreso literario da Escola Oficial de Idiomas da Coruña. Actitude riestra, actitude... E sen máis preámbulos, vamos a dar paso ao discurso inaugural por parte do director do Congreso, o profesor Blasco. Bo día, damas e cabaleiros. Dame a licenza, miñas donas e meus señores, que faga miña a sentencia de Cicerón. Verba volant, scripta manent. Que como todos os aquí presentes sabemos, quer dizer, as palabras voan, mas a escrita permanece. Porque a literatura nace con vocación de permanencia, coa pulsión perenne do ser humano por se tornar inmortal. Eu aínda diría máis, por se volver un deus. Isto queda inaugurado o primeiro congreso literario desta escola. Parabéns, Siria. Vaya éxito de asistencia. E que gran ambiente literario se respira. Grazas, profesor. Xa me vexo disfrutando do meu man a man na conferencia de clausura con Manuel Rivas. É que... Xurdiu un contratempo. Non lle dixemos nada para non o pôr nervioso, pero Manuel Rivas non vai a poder vir. Vaya. Un accidente doméstico. Xa creía eu que ia todo demasiado ben. Pero non se preocupe. Xa temos un sustituto. E saímos gañando. Ten un perfil máis intelectual. Ferrín. Bertín Osborne. Millor. O poeta e catedrático Alfredo Carral. Pode ser. Que iso, Riestra? Un carao, que non estamos con unha festa? Festa? Un congreso literario, alta cultura. A xente aquí non está por pan e circo. A verdade é que sempre me chamou a atención, Alfredo. Para ser do mundo académico, a túa obra é dura, carnal, sexual, arrebatada. Profesor Blasco, Alfredo Carral. Home, somos bellos amigos. Cantos anos saberá, Salus. Carao, que listo. Aquilino Riestra. Imos tomar esa copa. Pues sí. ¿Este? Y es que yo... Amo la vida, amo el amor, para papá. Soy un truán, soy un señor, para papá. Y tan infiel en el amor. Y es que yo... Bueno, aínda que eu como autora non comparta a súa opinión, claro está que a obra tamén pertence aos seus lectores. A miña novela tamén é súa. Saca, saca, que xa teño bastante merda na cachola. Grazas. Moi cedo marchaches onte. Non hai ben indios aquí. Os intelectuais sodes o cancro da literatura. Antes estabades a falar de ética, de estética. A mí que encarallo me importa. Pese ao animado debate, temos que dar paso ao seguinte orador. Ainda estou esperando a que faledes do meu libro. Eu vim aquí a que carallo ves aquí? Primeiro fodesme a vida na universidade. E agora que? Que máis? Digo moito, pero temos que rematar o debate. Grazas. Conto xa xa.
polo que me dixo Iria, tesme que convidar ao domo. Antes de nada, moitas grazas por vir a esta hora, tan cedo. Duas e media. Para neste apaixoante coloquio. Honranos contar neste congreso coa presenza do profesor Orlando Barahona, que nos vai recitar o cantar do Mío Cid en Asubío Canario. Benvido, profesor. Este é faltoso. Algún día alguén lle fará comer as súas palabras. Mas, que demo é iso? Cantar del Mío Cid en Silbo Canario. Tanto te aburres na túa torre de marfil que te tens que vir pasear pola miña escola. Ah, pero a escola é túa. Vouche dicir o que era meu. Toda a túa obra poética. É aquela tese de doutoramento que acabou asinando a túa amante. Moito ollo. Que andas a argallar agora, Alfredo? Entre nós. Está a piques de moverse á cadeira do conselleiro de Educación. E como a vou ocupar eu, está ben que me vaya deixando ver por Galicia. Pero se agora non está gostados. Ai, Salustiano, de verdade. Claro que son os meus. Os meus son os que estean. Home, un admirador. Se ao final o voso congreso vai valer para desasnar algún burriño. E antes de falar diso en público, lembra que eu sempre caio de pé. Non te vexo eu lon de poesía. E queres seducir algunha rapaza ou alimentar o espírito? Ah! O que caía sempre de pé. Vais a comer as súas verbas. Déalle, déalle. Me maro que malleira. Serán os matalobos. Acouga, Carmelo, acouga. E agora, Riestra? Vaya preparando 50 euros. E vaime de ver unha. E se queres a cadeira de conselleiro, non volvas pola escola. Que tes jano. Non sei, unha indisposición, unha alerxia ao marisco. É que cando un ten unha idade... O discurso vai non facer este? Muller, se non está Carral, alguén o terá que facer. Pero... Tranquila, quedamos en que lería un dos clásicos da literatura galega. Aínda que non sei se lerá a Pondal, a Curros, a Rosalía... Damas e cabaleiros, gustaríanos ponerlle o punto final ao congreso coas verbas dun poeta, o noso bardo máis universal, que lembrando o seu pai, o doutor Iglesias Puga, escribiu esta oda. Eu quero-che tanto, e aínda non o sabes. Eu quero-che tanto, terra do meu pai. Quero as túas ribeiras que me fan lembrare, os teus ollos tristes que me fan chorare. Un canto a Galicia, ei, terra do meu pae. Un canto a Galicia, ei, miña terra nai.